Capítulo 3. As irmás. As dúas fillas do fidalgo don Eduardo Vázquez Queipó e Lence son diferentes como a dos días de primavera. Unha, a maior, é morena, alta e ten ollos negros, o cabelo comprido e liso, os dentes brancos e ben colocados, as mans liseiras, que semella como que voan, que se achegan a ti, que che toucan un brazo, que va na súa boca pequeniña, de labios finos, e que os tapan cando ri, para que non se lle vexan as ensivas rosadas. Tapanos e a punta aguda dos dedos de uñas fortes e recortadas toca levemente o nariz delgado, de cabalete firme e recto como o dun rostro grego. É delgada e longa, mesmo delgada en exceso. É pálida, delicada, pero ao mesmo tempo rexa, contundente, nas súas opinións, arroutada, valente. Nos seus ollos brillan sempre as músicas de rebeldía, do inconformismo. É partidaria, díxome claramente, do voto femenino e da igualdade total dos homes e mulleres, mesmo nos deportes e nas actividades físicas. Discute co seu pai que a manda calar arreo, sen xeito, porque ela non cala, alza a voz, énchese de razóns, porfía. Elevánselle os peitos baixo o sustillo cando argumenta e as súas mans como pombos revoan sobre a mesa. Chámase Ana. Terá, paréceme, 19 anos ou 18. É maior que a min, pero non me importa. Gústame de verdade e coincido coas súas opinións, pero só o digo a medias, volvendo por ela na discusión, mantendo os modos. Estou nunha casa allea e o patrón semella incomodado. Non lle gusta que o cuestionen ante extraños. Non lle gusta que unha muller fale tanto e con tanta liberdade, aínda que sexa a súa filla, pero ele agradécemo coas súas olladas, nas que creo adiviñar un acento divertido, unha burla, certo sarcasmo. Non sei ben se non se ri de min, do cabaleiro andante que sae a defendela con tanta indecisión. Non precisa de quen a defenda. Non podo saber se o que hai nos seus ollos é complicidade ou sorna. Ademais, estou máis atento á súa irmá, que aínda que disimuladamente me olla tamén con insistencia. O día está tan escuro que apenas se ve, a pesar dos candís acesos sobre a mesa e dos que hai en mobles e aparadores. A neve cae a borbollón, como se o ceo se derrumbase sobre o mundo. Nos peitorís das ventas tamén puxeron candís e os dous criados van a veñen coas viandas levando un candil na man. Se o tempo segue así, non poderemos ir cazar os lobos. A outra irmá, Aurora, é loura, mes ben pequena, e os seus longos cabelos son rizos, encarcolados. Aurora non me saca ollo de enriba, mentre sorrí tímidamente apenas, moi de vez en vez. Subliña as frases da súa irmá, só para intermediar entre o seu pai e ela, dicindo cosas como tampouco é tan raro o que di Ana, pai. Ou, despois de todo, ten algo de razón. E para reconvilar suavemente, non é necesario amosarse violenta. Aurora ten as mans gordechas como paporrubios, co peito hinchado polo amor, trilando no curuto dunha pola e coloradiña porque o frío llas pon así. A súa pele branca, pero está máis morena que a súa irmá. Se cadra, toma máis o sol. Dalle o aire do norte. Pasea tal vez polas
doiras ou axuda nos traballos do campo. Ou será así de seu, longos cabelos louros, nunca vin mata igual, na mesta, sinto o desexo inmediato, premente de acariñalos, de deixalos escorregar entre os meus dedos. Está sentada fronte a min, e só come, con xestos requintados, anacos mínimos, coa súa boquiña pequena, de labios máis grosos ca os de Ana, pero pequena, tan pequena que casi nin se lle ven os dentes, tamén pequenos, agudos, moi brancos. É unha rapaza moi requintada, moi fina, elegante, cunha educación exquisita, que case só fala se lle pide ou a situación o require con urxencia, pero óllame instantaneamente, ás veces de fronte, ás veces polo rabo do ollo, e eu entre as dúas irmás, non sei a cal atender. As dúas son guapísimas, a Aurora máis gordechiña, máis linda tamén, cos ollos azuis, moi azuis, e con pencas como as das troitas. Un dos ollos semella algo máis cativo ca o que coñecen ben os lobos, que sempre os houbo e que os vai seguir habendo. No noreste, díxome que fixera varias batidas. Vostedes saben disparar. Dixo que non daban co lobo negro. Non podo entendelo. Onte puideno ver con toda claridade. Vostedes tamén tiveron que velo nas lobarías. Naturalmente vímolo, pero tan logo está como desaparece. Velo e xa non o ves. Crees que está á dereita e aparece pola esquerda. Crees que está diante e salta detrás. Crees que está lonxe e dache unha gadoupada. Contéstalle o fidalgo. Eu vino na miña casa. Intervén Oreste. Sabe, señor, na miña casa. Estaba só, e os meus fillos e a miña muller ao seu alcance. Volvíamos do monte. Na aldea non quedara ninguén. Por iso entrou imponentemente. Descubrino. Revolveuse e fíxome o que xa sabe. E dígolle que a súa forza non é a de un lobo. Non é un lobo normal, pódollo asegurar. Eu tíveno un par de veces no meu punto de mira, asegura o fidalgo. Encanoneuno e disparei. Xuraría que atinei, pero non. Zafou. Mirei e remirei. Ningún rastro de sangue. E como se as balas esvarasen no seu pelello. Tiven que atinarlle, pero non, parece intocable. Tamén outros lle dispararon e aseguraron que lle deran. Mais escorregou sen dano e volveu a aparecer onde menos o pensábamos. É astuto e feroz. Necesitamos de alguén como vostede. Sabemos que onde pon o ollo pon a bala. Así non zafará. Seguimos leyendo. Pero algúns din que non é un lobo, suspirei o pequeno. Non é un lobo? Pregunta o meu pai. Non é un lobo, é un home. Din que o viron fuxir as dúas patas, co corpo ergueito, contesta o neno. Rapaz, corta o dono da casa. Vas asustar os nosos convidados con esas trapalladas. Un lobo é un lobo. Súa fantasía exaltada das xentes máis crédulas e iletradas e dos que son coma nenos, ou son nenos. Dá pé a esa supersticións. É un lobo excepcional, sen dúbida, tanto polo tamaño como pola forza e pola astucia. É unha fera maligna e perigosa, pero non é máis ca iso. Eu puiden velo na batida. Dispareille e non conseguín acertarlle. E non hai máis nada. Necesito dun bo tirador. Pero pai, moitos din que o seu rostro de lobo se perdía cando seguiron e despois continuaba un rostro humano. Moitos din que fala. Moitos din que os seus ollos son de persoa. Moitos din que é o produto dunha maldición.
que é produto dunha maldición. Din que non come a man esquerda das súas víctimas. Din que sabe abrir as portas e que sabe de antemán cando vai haber un neno só. Din que se achega aos lugares con figura humana e que aproveitando un descoido se transforma en lobo. Din, brama o fidalgo. Os ignorantes sempre falan e falan. Enchenche a cabeza de tolemia e de espellismos. Xa é suficiente, cala. Non consinto que poñas en dúbida o que digo, que atemorices os cazadores, que fagas fracasar o noso empeño. É un lobo. Os lobis homes non existen máis ca na mente dos estúpidos. É un lobo e ímolo cazar. Pero pai, empeza o pequeno. Cala, mandeiche calar. Todo o mundo ten dereito a expresar a súa opinión, aínda que vostede sea o pai. Diana. E o acento do seu pai é moito máis significativo que as súas palabras. Xa estás tú. Calade os dous e deixenos en paz. Temos que pensar o xeito de atacar ese lobo. Temos que determinar o modo. Non podemos perder o tempo con díxomes. Non obstante, é bo que estes señores saiban todo canto se di pola contorna, insiste a rapaza, e nos seus ollos negros saltan músicas. Síntome incómodo e o meu pai cala e baixa a cabeza, concentrándose no prato. Nesta casa mando eu, di don Eduardo. E para non incomodar máis a estas persoas que gentilmente aceptaron o noso convite, idevos retirar tú e teu irmán aos vosos cuartos. Aurora coelle dun brazo súa irmá e retíranse as dúas da mesa, seguidas polo cativo. Don Eduardo pide disculpas polo comportamento dos seus fillos e o xantar segue. Entón, cun opresivo silencio que por fin racha o fidalgo, Don Fulgencio, vostede dixo que había dúas cousas que lle extrañaban, pero só nos falou dunha. Cal é a segunda? Se llevou ser sincero, di o meu pai. Se llevou ser sincero, di o meu pai. A segunda é a que máis me preocupa, e aínda que preocupa máis agora ca antes. Non entendo o comportamento dos lobos, e menos aínda dese lobo negro. Estou desconcertado e como se soubese ver, oír, ler, comprender a palabra humana. Todos calamos. Fora neva e neva e o lume na ladeira olla como o fidalgo manda un grolo de viño pola gorsa abaixo. Capítulo 4. No lo voy a leer hoy. Digo lo mismo que en el vídeo anterior. Si queréis que lea hoy mismo el capítulo 4, lo leo hoy mismo, pero lo tenéis que decir en los comentarios, darle like, apoyarlo. Solamente decirme si queréis que lea el 4 hoy y lo leo hoy. ¿Vale? Venga. Adiós.